Que co Concello se chegaron a certos acordos que afectan principalmente o ámbito que ten de competencias o Concello de Santiago. Certos acordos para as terrazas, que son un mini parche, dado que a climatoloxía aquí xa a coñecemos, e que ademais non son solución nin para todos, nin para a metade dos negocios afectados por esta crisis. O ocio nocturno está fechado, ao resto das licencias teñen unhas restriccións terroríficas. Ás 12 da noite non podes coller máis clientes. Isto está afectando a bares, está afectando a restaurantes, está afectando a hotelería, todo é unha cadena. Nos, en primeiro término, o que solicitamos é volver ás circunstancias de traballo que tiñamos antes do decreto do 14 de agosto. E dende aí, poder pactar unha línea de pasos a seguir para unha desescalada que volva á normalidade do traballo do sector. A vez que pedimos indemnizacións e axudas directas polas pérdidas xeradas e polas que se están xerando. Un 90%, máis ou menos, sí. Porque ademais aí só traballas coa terraza, ora vir o mal tempo, ou non haber turismo, e coa terraza, evidentemente, aquí Galicia é un sitio onde se chove prácticamente todo o inverno, e o outono, entón, ahora mismo, facturación nula. Eu creo que unha das axudas para min e para toda a hostelería sería chegar a un consenso cos propietarios e non cobraran o alquiler, nin que os propietarios lle cobraran pois se teñen hipotecas ou tal, pois tamén, porque nós ahora mismo o gran problema que temos é aguantar os alquileres que temos, claro. Estamos funcionando al 50% en el interior e al 75% en el exterior. Por lo cual, de ninguna de las dos maneras nos da una rentabilidad. Ahora mismo llevamos entre unos 6 y unos 7 meses. Entonces, evidentemente, si tenemos que pagar luz, alquiler, empleados, autónomos y demás gastos, entonces llega un momento que es inviable, llega un momento que lo único que nos está provocando es el cierre inminente. Yo creo que no sé si llegaremos a finales de año.